Punto 12. Moción do PP para que o Concello diseñe un camiño seguro entre Paimeni e o casco urbano. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. No pasado mandato, concretamente con data de 26 de xullo de 2013, acordábase polo Pleno a proposta do Grupo Popular que o Concello de Betanzos diseñase un plan de seguridade vial denominado Camiños Seguros Escolares, que permitía aos nosos nenos moverse con autonomía, liberdade e seguridade a hora de dirixirse camiñando aos seus respectivos centros escolares, que, por certo, a día de hoxe pouco se sabe deste acordo aprobado, aínda que tampouco non é nada extraño, xa que está instalada neste goberno unha grande tendencia a non dar cumprimento aos acordos adoptados por este órgano. No noso municipio, como é coñecido, encontrase ubicado o Centro Paimeni, e que ofrece unha atención integral a persoas con discapacidade intelectual, proporcionándolles unha intervención multidisciplinar e personalizada. Non cabe dúbida que levan a cabo unha labor excepcional e forman parte do centro os servicios de residencia para persoas con discapacidade gravemente afectadas, co centro de día máis residencia de adultos con discapacidade co centro ocupacional. O Centro Paimeni encontrase ubicado na marxe da estrada AC 542, Betanzos Mesón do Vento. É habitual ver aos usuarios transitar por esta estrada dirixíndose ao casco urbano de Betanzos e de regreso ao mencionado centro. Como ben saben, teñen que cruzar no desvío da AC 542, Dirección Nacional Sexta, dado que no lado contrario non existen beirarrúas, un dos maiores retos que se plantea un concello é dar resposta aos problemas de mobilidade. Durante anos, a prioridade foi ir favorecendo a fluidez do tráfico rodado, deixando nun lugar secundario o desplazamento peatonal. Sen máis, porque aparte isto xa foi un acordo que xa veu a este pleno, paso a ler os acordos que propoñemos. En primeiro lugar, que o Concello de Betanzos leve a cabo as accións necesarias para o deseño dun camiño seguro entre o Centro Paimeni e o casco urbano da cidade, que permita aos usuarios do centro moverse con autonomía, liberdade e seguridade á hora de dirixirse camiñando a cidade. E en segundo e último lugar, facultar a alcaldesa ou concelleiro en que delegue a levar ao bon fin este acordo. Nada máis e moitas gracias. Voceiro de Betanzos en Común. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, vémolo lóxicamente correcto e necesario, pero, bueno, é complicado, entendo eu, porque require, por exemplo, pasos de peóns en zonas que non son competencias directas do Concello, pero, lóxicamente, vemos que é necesario, sí. Complicado, repito, pero vamos votar favorablemente, simplemente. Voceiro de Betanzos Novo. Ben, primeiro lembrar que a AC 542 é unha estrada autonómica da Xunta de Galiza que comeza en Betanzos na inserción cos outras dúas estradas autonómicas, no? Que a Avenida García Neveira e que a estrada que vai a Melide, máis conocida como Rotonda das Cascas. Polo que a moción nos parece correcta, pero teríamos que engadir en algún punto, instar a Xunta de Galicia a actuar nas estradas da súa competencia, non? Como xa fixo fai uns anos a altura de Piadela e de Guileade, que fixo, creo que fixo un pavimentado ali e un repintado, pero, bueno, no fondo da moción concordamos. Voceiro nacionalista. Antonio Tonucci dicía que as cidades que teñen nas que nos cativos e as cativas non poden andar libremente polas rúas teñen un problema de saúde, non? Entón, nós compartimos ese punto de vista de Tonucci, e se ben é certo que, bueno, pois, esta estrada en concreto, a estrada ao Mesón do Vento, o camiño da estación, pois, ten unha serie de circunstancias que a fan un pouco máis complicada, non é menos certo que dentro do casco urbano, que se estende prácticamente até as portas deste centro educativo, pois é o Concello quen pode ordenar o tránsito. Entón, non é, quer dizer, non hai que perder de vista, efectivamente, que hai un problema de seguridade viaria de primeira categoría no entronque desa estrada do Mesón do Vento coa Nacional Sexta altura do desvío, e que, bueno, tampouco é menor o problema que representa a Rotonda das Cascas pé do convento de Donas, pero hai que buscar alternativas, e noutros sitios se puderon facer, desde logo non vai ser Betanzos o sitio onde non se poida. Outra cousa é se buscaron ou non, porque efectivamente este tema levámoslo debatindo desde o ano 2007. Entón, bueno, sí, é complexo, hai moitas administracións xogando no medio, pero hai un ben maior que a seguridade viaria que ten que movernos en primeirísimo lugar, e eu supoño que ninguna destas outras administracións poñerá problemas inda que se diga que se vai investir para facer os investimentos que fora menester, que tampouco sei. Obviamente, unha estrada da Xunta, un cruce é do Estado, pero interese municipal. Entonces, pola conta que nos leva, isto a tal hora xa non tiñamos que estar debatindo e xa tiña que levar a nos feito. Así que o noso voto vai ser favorable, máis nada.
voceiro do Grupo Municipal. Ben, cando estamos a falar de seguridade viaria, estamos a falar dunha problemática que nos preocupa e que ocupa este goberno municipal. Así foi, nestes dous últimos mandatos realizáronse diversos investimentos e diversas actuacións para garantir e mellorar a seguridade viaria. Instaláronse pasos elevados na zona da Rúa Rosalía de Castro, colocouse e habilitouse como zona 30 o ámbito dos colexios na avenida Fraga Iribarne. Colocáronse bandas reductoras de velocidade en varias zonas da cidade e na zona rural. Colocáronse sinais luminosas en vías do concello, incluso en estradas autonómicas como na propia AC 542 ou en estradas da Diputación Provincial como a que une Betanzos co límite da provincia. E máis, a colocamos na AC 542, no que entendemos o punto máis conflitivo do noso concello, que é no cruce de Montellos, amén de instalar tamén outras, sinalando a perigosidade do paso de peóns sito en Infesta, e a administración titular desta estrada mandou quitar as sinais de Montellos, non as as de Infesta. Non sei se o motivo será que tiñan rotulado o Concello de Betanzos. A maiores, recentemente aprobouse neste pleno un modificativo de créditos para utilizar o remanente de tesorería para gastos xerais en investimentos financieramente sostibles e contemplábase aí unha partida tamén de preto de 60.000 euros para renovar os reguladores e as ópticas dos semáforos existentes no Concello e que en próximas datas sairá a licitación. Vemos como acabamos de instalar e tamén nesa propia vía AC 542 tamén uns 40 puntos de iluminación con tecnoloxía LED para dar maior visibilidade nos pasos de peóns. Se lle están reiterando peticións a titulares de outras vías, como é Fomento, para que actúe na Avenida da Coruña, na Avenida de Castela ou nas Angustias, para que mellore a seguridade nesas zonas e acometa os pintados viarios necesarios, como tamén se lle requiriu no seu momento a Xunta de Galicia diversas melloras na seguridade nas estradas Betanzos-Ada, Betanzos-Curtis e Betanzos-Mesón do Vento, que é na estrada na que transcorre este camiño seguro que solicitan. O acordo é moi sinxelo, que o Concello de Betanzos leve a cabo as accións necesarias para o deseño dun camiño seguro entre o centro Paimeni e o casco urbán da cidade. Falaba o voceiro do Partido Popular na anterior intervención que cando se estaba a falar das medidas necesarias, cando se falaba da conca do río, que obviamente era inherente que se estaba a administración competente na materia a que realizase as tarefas que lle competían. Titular desta vía é a Xunta de Galicia. O estudo ao que se refiren que se faga, que se deseñe, está feito, está deseñado. A finais do ano 2013 se deseñou. Obviamente, falouse co titular da vía e o 7 de marzo do ano 2017, por última vez, se lle enviou ao xefe territorial a seguinte carta. Estimado xefe territorial, de acordo coa conversa que mantivemos días pasados relativa á dificultade que teñen os alumnos do Centro Paimeni de Betanzos, que, como sabe, son nenos e nenas coas súas dificultades físicas e psíquicas disminuídas, achegolle un estudio relativo a susanar os problemas de baixada e subida ao centro dentro do centro de Betanzos, e que, como poderás comprobar, supón unha pequena inversión que daría unha gran seguridade aos viandantes que circulan por este tramo da estrada. Non dudando de poder contar con que esta petición teña boa acollida, reciba un cordial saúdo. Co cual, o deseño está feito dende finais do ano 2013 e está remitido a Consellería o 7 de marzo de 2017 e seguiremos insistindo. Obviamente, estando tamén o Concello disposto a colaborar no que sexa pertinente para levar a cabo este deseño que así se redactou
e que se lle trasladou ao titular da vía. O noso voto vai a ser favorable. Voceiro do Partido Popular. Outra vez, e evidentemente, pues que si hai su última carta dirigida en marzo de 2017, como decía el portavoz, evidentemente pues presionar e instar a que eso se lleve a cabo, y obviamente por nuestra parte no va a haber ningún problema también en presionar para que eso se ejecute y se dé así solución. Creo que lo que creo que es un problema bastante grave y que hay que poner una solución. Nada más, muchas gracias. Voceiro nacionalista. Voceiro de Betanzos Novos. Voceiro do grupo. Ben, entendo aprobado por unanimidade tamén. Punto seguinte.